Baixo lema, ti que podes, que labora, a Asociación Juvenil a Mencer presentou a Operación Kilo 2022. Outro ano máis, se xaban 36. A Mencer, da Man de Cáritas, buscarán a recollida de alimentos, xoguetes, roupa e diñeiro para as familias que máis o necesitan. Xulio César Iglesias e María Távares lembraban as diferentes formas de colaboración. Operación Kilo 2022, 36 anos en que tratamos de sensibilizar a sociedade Ourensá, pois, pues, para chegar aos empobrecidos. Realmente non é unha boa noticia convocar a Operación Kilo. Encantaría nos decir que sería a última Operación Kilo e que todo urensán e urensá pode vivir dignamente, pero realmente non é así e que vos no sabe desto de é Cáritas que está con nosco, que son os que traballan todo ano, día a día, mes a mes, cos empobrecidos dos nosos barrios, con os veciños e veciñas nosos. No? O que fai a mencer dende a operación Kilo é tratar desa de paga extra de Nadal, ese esforzo extraordinario que facemos todos en Nadal, pois pues para que todo o mundo teña alimentos, xoguetes e roupa non é moi lóxico que nunha sociedade en que a xente ten a sociedade do benestar en que a unha parte da población ten recursos de abondo como para tirar e outra non ten recursos suficientes para subsistir, algo falla. Entón, están as nosas mans en as e nas vosas intentar cambiálo. Quen o desexe pode colaborar, achegando a súa axuda ao local da asociación no Colexio Salesianos. Ademais, habilitase un número de conta para facer unha transferencia ou tamén está dispoñible a opción de enviar un bizum ao número 06226. Varios establecementos da cidade tamén contan con petos para quen queira axudar.